Pois moi ben. Non, moza ningunha, xa sabes como son. De andar de flor en flor. Ai, non é ninguén. A criada que me está facendo a cama. Pois non teño nin idea, iso é cousa de miña nai. Pero escoita, os Pardo tamén son socios da adega. Nada, alegrome de falar contigo. Se precisas calquera cosa xa sabes, vale? Veña, adeus. Cólgamo, porfa. Criada, non? Anda. Por que te preguntaba pola miña familia? Quen era? Non é ninguén. Chegolles unha filtración relacionada co teu bisavó. É un colega da radio. O que? Que sei, non mo dixo. Pois vindo das nosas familias espero calquera cousa. Mira, que fan o que queiran. Pero xe ti máis eu imos quedar na cama todo o día. Non. Sí. Non, en serio. Alberto, que non podo de verdade, que no Pazo xa deben estar esperando por mí. Jo. Outro día. Que non, solta. E ti... segues querendo vir comigo para Madrid? Pois claro. E como verías marchar hoxe? En serio. Precipitado? Home, un pouco. Alberto, honestamente, se túa nai e miña avoa van a discutir pola herdanza, preferiría que nos pillase lonxe. Xa. Aquí tampouco que se nos perda nada, non? Iso sí. Ti que crees? Imos vexer xuntos. Pois sí. Non me dirás que non é romántico. Moito. De que falaba esa tipa? Que pasa, que agora escoitas detrás das portas? Alberto, Mamá, que? pensei que o de Claudia xa rematara. E a ti que máis che ten? Non somos familia. Ela segue sendo unha pardo. E ti unha veiga, no fondo tedes moito en común. Mira, fillo, non sei que andas maquinando, pero agora non é o mellor momento para marchar. Achéganse cambios moi importantes para a nosa familia. As túas intrigas importanme pouco. Pero os meus cartos importanche algo máis, non? Se sigues insistindo en sair con Claudia... Quedo sen nada, xa me dixeches moitas veces e dame igual. En serio queres que acabemos así? Estás decidido? Mamá, quéroa. Deberías te alegrar por min. Non o vou consentir. Entón separarémonos enfadados. Iso é o que queres? Mamá, que son o único fillo que aínda che fala. Mira, vou marchar, diga lo que digas, oiches? E gustaríame despedirme de ti estando de boas. Ti decides. Non podo seguir contigo. Como? Claudia, vaite, por favor. Por que? Non te quero ver máis. Non te creo. Claudia, o noso non funciona. Vas ter que facer o mellor. Non te quero. E agora vasme explicar que é o que está pasando. Algo que oxalá non tiveses que ver. O que? Son fotos que che fixo Rogelio cando estabas mal. Pero eu non me lembro diso. Pois mellor así. E por que astes ti? Miña nai mandoute investigar cando comezamos a sair. Conseguiunas por medio dun dos sicarios de Rogelio. Pois desfeito dela, sí? Non podo. Hai copias. E miña nai está disposta a empapelar media cidade con elas e non o deixamos definitivamente. Mira, Alberto, isto é algo co que teño que convivir. E asumo.
Pasou, non o podo borrar. E non vou deixar que me afunda. O que non sei é se ti podes convivir con elas. Eu solamente quero estar contigo. Pois vai facer a maleta.